O Xardín Umbrío, a Praza de Abastos, o Colexio Julio Camba e o Pabillón de Vilanova teñen algo en común. Todos eles están construídos sobre terreos que pertencen a costas do Estado. En total son máis de 21.000 metros cadrados cedidos ao municipio hai agora 40 anos. Esa concesión, que data do ano 78, rematou no pasado mes de xuño. Agora, aproveitando esta situación, dende Marea demandan a cesión definitiva de todo este espazo ao concello. O que queremos é reivindicar que Costas volva a concedernos os terreos e, ademais, a desafectalos para poder regular todo o que neles hai. Eso é a primeira problemática. Temos a ampliación do coble pendiente, temos o regulamento do mercadillo que non podemos aplicar porque isto é terreo de costas e temos os placeiros tamén con as súas problemáticas. Gañemos Vilanova entende que o goberno local non está apurando os trámites para impulsar unha desafectación desta zona para que pase a mans municipais de forma definitiva. A día de hoxe o único que está en trámite, segundo din da formación, é unha nova concesión pola que Costas volvería a ceder o espazo ao municipio por un tempo determinado. A día de hoxe non sabemos realmente nada de esa concesión. Si van a renovar, si van a desafectar ou realmente van a pasar outra vez a terreos de costas, con lo cual si vai pasar outra vez a terreos de costas, igual hai que derribar todo. Esperemos que non, que nos dean polo menos unha nova concesión. E Marea vai levar ao Parlamento Galego unha iniciativa na Comisión de Pesca para abordar o asunto. A intención é que a Xunta sexa encargada de presionar a costas do Estado. Presentando este problema que xa digo que non é a primeira vez que nos atopamos con el e que pensamos que se ten que tomar desde a Xunta unha solución xa porque é importante. Tanto presentalo cara a costas como o propio tema do Portos de Galicia, desafectar cara aos concellos e desales máis autonomía para que podan organizar as súas vilas. Segundo apuntan dende Marea, este espazo é agora mesmo un limbo, un terreo de ninguén á espera de resolver a situación da súa titularidade.